O Concello aposta por medios de baixa capacidade para o transporte naqueles sitios nos que a demanda sexa insuficiente para manter autobuses. Así o explicará a Xunta nunha reunión técnica fixada para a vindeira semana. A idea é que facer o transporte a demanda nos sitios nos que non tiña sentido cubrilo con autobús. E hai toda unha serie de puntos de destino, ou de orixe e de destino, en que o autobús ou non pasa ou crea un problema serio ou non é funcional. Ou non é funcional. Entón, aí habrá que utilizar vehículos de baixa capacidade. Os vehículos de baixa capacidade que están asimilados, ainda que non sexa a taxi, son os de 9 plazas ou menos. A idea é crear unha plataforma telefónica ou digital para atender e canalizar esa demanda. Facer un diseño dese tipo que entendemos que vai cubrir moito mellor as necesidades reales das persoas que necesitan desplazarse en transporte público e que vai ser máis axustada, no sentido de que non temos autobuses que consumen 40 ou 50 litros de gasoil e ocupan un montón dando voltas por pistas e demais, non? Co cambio normativo que se rexistrou o pasado mes de outubro no que se refire á regulación do sector do taxi e do transporte de baixa demanda, o Concello podería pôr en marcha este tipo de transporte. Esta situación facilita estudar o sistema de transporte urbano de Pontevedra xunto ca Xunta ou caducar tamén as concesións autonómicas. En esta situación non podemos máis que ir da man da Xunta. Non podemos máis, porque o transporte ás parroquias de Pontevedra é competencia da Xunta. Por lo tanto, se a Xunta querer exercer, pois pouco ou nada de capacidade ten o Concello para facelo. O concelleiro de Infraestructuras explicou que a coordinación co Goberno autonómico é fundamental, xa que o servizo urbano que lle corresponde ao Concello pode entrar en competencia con liñas interurbanas, que son competencia da Xunta. Se a Xunta, por exemplo, pon unha liña, imaginaros, por exemplo, pois Bora ou, non sei, Viascón e Pontevedra, pois teremos que negociar con ela a ver como traballamos despois para facer o transporte aí, nesa zona. Por que? Porque se hai unha concesión, pois ten uns dereitos e non se pode, por exemplo, pois facer un transporte de vehículos pequenos pois se cadra unha hora antes e unha hora despois ou dúas ou antes de que pase o autobús, agora tiña autobús, etc. O Concello xa dispón dun equipo técnico para negociar ca Xunta e elaborar o estudo municipal. Serán o enxeñeiro responsable da tramitación dos fondos europeos de desenvolvemento rexional Santiago López Fontán e o experto en mobilidade Fernando Nebot.